terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Eu son Manuel María, labrego con algo de poeta. Por eso gardo as albas no fondo dos meus ollos, e ando devagar o meu camiño, e pídolles as cousas a súa tenrura, e aos homes pídolles verdade. E aos homes pídolles verdade. Que grande, Manuel María. Ola, bon día. Eu son Toño Núñez, de Iquí, de Navia de Suarna, e quero sumarme á causa do Iescha porque me parece xusta e necesaria, moi acaída. E tamén quero agradecerlle á amiga Pilar Maseda por terme convidado a participar neste río de adhesións á proposta do Instituto de Estudos Cheiregos. Quero sumarme, encantado, a esta riada de afectos que desembocan en Manuel María. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, ese breve ronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo, patrimonio do pobo, basicamente vello, eternamente novo. Sí, grande, enorme Manuel. Son tantos os versos do grande cantor da Terra Chá nos que eu me acollo, e aos homes pídolles verdade. A parte dun confeso admirador e imitador do labrego da Casa de Hortas, de Outeiro de Rei, do fillo do Miño, eu, fillo do Navia, como a el, tamén son labrego con algo de poeta, dito ben alto, dende a máxima humildade. Ou, como acostumo dicir, eu son un labrego da palabra. Ademais, dende hai 2 números, son o coordinador de Xistral, revista que creou o Manuel. E quero contarvos un conto. Corría o ano 1986, hai agora 36 anos, Manuel María veu dar o pregón das festas Eiquí a proba de Navia de Suarna. E eu, un mozote con ínfulas literarias, como dixo de min unha persoa que sabía destas cousas, asistín a aquel pregón. E, despois do acto, que foi na igrexa parroquial, atrevínme a chegarme a Manuel e, a porta fría, abordeino, saudeino e conteille as miñas coitas. E, arroutado, pedinlle o enderezo. E el, amable e xeneroso, deu-mo. E mandeille unha carta cun feixín de versos, e el contestoume moi humano e clarividente. Aquela súa carta teño algardada nunha gaveta e no fondo do corazón, como a unha xoia, claro. Pero, despois, por diversas razóns, non souben darlle pulo a unha posible amizade que, de ser hoxe, cultivaría con verdadeiro amor de labrego. E teño pre min que había ser correspondido. Mais deixei pasar o tren, a vida. O caso é que, sempre lector e admirador da súa obra e da súa persoa, andados os anos, o José Estévez convidoume a participar nun libro colectivo de homenaxe a Manuel María. E eu moito llo agradecín, porque me permitiu dedicarlle estes versos que aquí, dende as beiras do río Navia, o meu miño, vos deixo. Manuel, labrego da grandeza do inxel, sementaches a chaira de luz clara, para que o miño neno pasara e escoitaramos a túa voz nel. Falar fondo e senlleiro o teu, Manuel, palabra de irmán que nos ampara, palabra nidia e quente que fixara a voz dun pobo en loita,
por ser el. Bardo amigo, debo xa beleza, quixera herdar de ti toda a paixón, o amor á xente, a natureza, o amor á fala, a emoción. Levoche unha carta, xentileza, lévote pai e irmán no corazón. Aburo.